Abuelo. Non digas abuelo. A ver, sei o que vas dicir. Todos dicimos abuelo e abuela. Pero por moi aberto que pronunciemos o E de abuelo, non deixa de ser un castelanismo como a un piano de cola. O peor é que xa sabedes como se di correctamente en galego. Avó e avoa. Pero se cadra non vos sae, e iso que falades galego todos os días. Só vos fago unha reflexión. Tendo como temos avó e avoa, se non facemos un esforzo para restituílo, estaremos perdendo 2 tesouros ou máis. Mira, a parte de avós, hai bisavós, tataravós. Ademais, non me digades que non dá xenio escoitar iso de aboiño ou aboiña, O dito, non digas nin abuelo nin abuela. Avó e avoa son as formas correctas de dicilo en galego e é cousa de todos que non se perdan. Dígocho eu.